O Natural Sport continúa celebrando os seus 30 anos cunha nova xornada aberta á veciñanza. Será o 29 de agosto na Rúa do Sal de Ribeira cunha combinación de deporte, música e gastronomía. 30 anos de deporte, de éxitos e, sobre todo, de familia. O Natural Sport continúa coa programación do seu aniversario cunha xornada que levará o taekwondo ao corazón de Ribeira. Estamos de 30 aniversario, estamos no 8º mes do ano, pero levamos máis de 15 actividades organizadas, estamos un pouco cansados, pero sin dúbida contentos por seguir traendo e facendo cousas interesantes non só para nós, sino para toda a Ribeira. A actividade arrancará ás 11 da mañá cun adestramento do equipo de combate. Ás 12 as portas abriránse a toda a cidadanía con clases de proba e iniciación ao taekwondo para nenos e nenas desde os 2 anos. Dende hai anos levamos traballando e intentamos facer actividades que sean globais, non solamente que sea do marco deportivo, aínda que nós sabedes que a nosa especialidade é o taekwondo, é iso que vamos a mostrar durante o sábado 29, adestramentos abertos do equipo de competición e clases abertas para que os meniños e meniñas podan participar libremente. E haberá tempo tamén para o lecer, hinchables para os máis pequenos, música e unha sesión vermú con chiña e DJ completarán a programación desde a 1 do mediodía. Ese é o tipo de actividades que temos que facer e que temos que promocionar, non? Actividades globais que nos repercutan positivamente a todos. Como non o Concello, gracias por ofrecernos e por facernos chegar tanto a chiña como o DJ que teremos facendo unha sesión de tardeo. Nós xa estamos na edad do tardeo, xa non estamos na edad da noite. Bueno, creo que vai ser un fin de semana bastante entretenido. A gastronomía será outro dos grandes atractivos da xornada. Con produtos da ría como protagonistas, ofreceránse racións de empanada, croquetas e arroz con marisco grazas á colaboración de Mariscos Bomar e da Lonxa de Ribeira. Este ano esta actividade fainos especial ilusión porque ven acompañada, ademais da actividade deportiva, dunha xornada gastronómica. Entón, bueno, penso que é unha boa oportunidade, agora que acaba o verán, de vir a degustar os produtos da nosa ría, do noso porto, e participar das actividades do clube á vez. Os tickets poderán mercarse nos establecementos hostaleiros da propia Rúa do Sal e pagaránse en efectivo. O recadado irá íntegramente destinado a sufragar as viaxes dos equipos de competición e de base do club. A Rúa do Sal tamén se implica en este evento, co cal é un complemento perfecto para pasar un fin de semana en familia, colaborar con estes nenos e nenas do club, que é o máis importante, para que teñan tamén unha fonte de financiación distinta, porque o que se recaude ese día, ao ser unha actividade de carácter solidario, vai para financiar os gastos que o propio clube ten, non? Entón, para nós parecenos unha causa máis que justificada prestar a nosa axuda e prestar a nosa colaboración. Unha celebración que pretende ser tamén un punto de encontro entre deporte, hostalaría e cidadanía, e que busca dinamizar unha das rúas máis emblemáticas do centro de Ribeira. Tamén é algo familiar porque os cativos e cativas que practican taekwondo poden traer a amigos, a nenos, está aberto a todo o mundo para que ese día proben o que é este deporte. Un deporte que, bueno, que a min dome moitas alegrías e espero que nun futuro este club, despois de 30 anos, sigamos xuntos e siga tendo todos esos éxitos. A iniciativa forma parte dun calendario que xa supera a quincena de actividades organizadas polo Natural Sport neste ano tan especial.